A Consellería de Medio Ambiente e Ordenación do Territorio brinda a preto de 19.000 persoas a oportunidade de coñecer o patrimonio natural e ambiental das illas do Parque Nacional Marítimo Terrestre Illas Atlánticas de Galicia. Trátase da actividade estival descubrindo o Parque Nacional que ofrece case 1.400 excursións ás illas Cíes e Ons e que nesta edición tamén ofrece a posibilidade de coñecer Cortegada e Sálvora. O obxectivo deste programa é animar aos cidadáns de todas as idades a coñecer os valores destes enclaves naturais, completando o enriquecemento e a actividade de praia ou de sendeirismo que fan os visitantes durante o verán. A primeira das visitas guiadas de balde que se celebrará é en Sálvora, o 4 de xullo ás 10:30, na que 12 persoas poderán coñecer a ruta histórico-xeolóxica sobre o que a rocha revela das xentes e da natureza. Nos arquipélagos de Ons e Cíes desenvolveránse todos os días de verán ata o 15 de setembro, e no caso de Cortegada os martes ou venres de xullo e agosto. Unha das novidades que se atende nesta edición é que en Cíes e Ons se brinde a posibilidade de reservar praza na central de reservas para días seleccionados da semana. Estas excursións fanse con grupos reducidos, coa fin de poder ofrecer a máxima calidade de visita a este espazo protexido. Están recomendadas para un público maior de 12 anos. As actividades guiadas son de balde, pero os participantes deberán asumir o custe de transporte ata a illa. No caso de Cíes e Ons poderán acceder a través da liña regular que as distintas navieiras autorizadas ofrecen dentro de distintos portos, ou ben achegarse en embarcación privada autorizada. Para o caso de Sálvora e Cortegada, onde por razóns de conservación non hai transporte regular diario, o parque organiza o transporte, aínda que o custe do billete o asumirá o participante. As persoas interesadas en participar en algunha destas actividades deben reservar a súa praza a través da web reservasparquesnacionales.es. Cada persoa poderá reservar para unha soa ruta por illa.